Muros será o punto de encontro da cultura da provincia, onde se fará un especial chamamento á mocidade. A Deputación impulsa o segundo foro de traballo da Rede Cultural, pensando abrir a cultura aos máis novos. O Museo do Mar de Muros foi o lugar escollido para presentar hoxe o segundo foro de traballo da Rede Cultural da Deputación da Coruña. Esta cita desenvolverase no xoves 26 a partir das 4 da tarde no auditorio do Centro Cultural e Xuvenil de Muros, e sobre ela afondou a deputada de Cultura do ente provincial, Natividade González. Son espazos de traballo moi pegados á realidade, pero tamén con un carácter práctico e ao mesmo tempo reflexivo, porque entendemos a importancia de combinar a formación e ese intercambio de ideas entre os distintos axentes culturales. Estas xornadas nacen co obxectivo claro de mellorar o servicio de calidade cultural público que ofrecemos dende a área de cultura da Deputación da Coruña e se fai desde unha idea que para min é fundamental, que a cultura é un traballo compartido. Neste segundo foro, o foco irá posto na mocidade e na súa relación coa cultura. Temos moito de que a xente nova custalle achegarse á cultura, pero quizás o problema é que non lles preguntamos ou non sabemos exactamente achegarnos a eles e a elas. Polo tanto, esta xornada nace precisamente desa reflexión da necesidade da escoita, de acompañar e, sobre todo, de abrir espazos reais para a participación onde a mocidade non sexa só público, senón tamén sexa protagonista e forme parte de todos estes proxectos. Polo que invita a mocidade a sumarse ao foro que se desenvolverá os xoves en Muros, xa que afirmou que sen a xente nova non hai presente nin futuro cultural. O coordinador da xornada, Roberto Pascual, destacou a necesidade de manter viva a rede cultural e de ir máis alá da programación. A cultura e a cultura que fan os concellos vai máis alá do consumo de produtos. A cultura é un espazo de sociabilización, de intercambio de experiencias e a mocidade ten aí unha oportunidade moitas veces non suficientemente aproveitada porque ás veces non soubemos escoitala. E esa é a estrategia. Facelo aquí en Muros, ademais, ten todo o sentido. É un concello con un movimento asociativo moi importante. Dende aquí queremos facer tamén unha chamada a que a mocidade veña e participe, que a mocidade trae ali as súas demandas, as súas inquedanzas, as súas preocupacións artísticas e culturais. Ben sexa da cultura tradicional ou da cultura artesá ou as súas inquedanzas da cultura tecnolóxica. Xa hai inscritas 20 persoas para participar os xoves no foro e anima a sociedade a sumarse. A alcaldesa de Muros, María Lago, agradeceu á Deputación que se elixera o Concello para desenvolver esta iniciativa tan relevante. A mocidade é un sector da poboación que moitas veces se nos escapa, a maior parte das veces se nos escapa e non é culpa deles, é culpa de que non se está contando con eles. Entón, pola nosa parte, infinitamente agradecidos, aquí está o Concello de Muros para o que faga falta, aquí está a mocidade de Muros e os centros de ensino que me consta que xa puxeron un coñecemento de todo o seu estudantado a existencia desta actividade para fomentar a participación. E esperemos que desta experiencia saia unha programación máis atractiva para eles e, sobre todo, que conte coa súa participación. O foro realizarase cunha dinámica participativa conducida pola actriz Carlota Mosquera.